Os dous mundos. Historia de Aldara, sexto B. Fai moito tempo, a xente clasificábase en dous mundos. A clasificación era moi sinxela. Todas as persoas, ao paso de 5 anos, clasificábanse por estrelas. A xente que tiña 4 ou máis estrelas ía ao mundo de arriba, mentres que todas as que tiñan 3 ou menos ían ao mundo de abaixo. Todos e todas sabían que a clasificación por estrelas baseábase en se foras unha boa persoa ou non. Esta historia comeza así. Valeria e a súa amiga Clara eran dúas nenas de 17 anos que eran moi felices, xa que as dúas vivían no mundo de arriba. Pero acercábase o momento da clasificación. Nese intre, todos estaban nerviosos, aínda que era normal considerando a situación na que se atopaban. Era o momento. Foron dicindo nome por nome todas as clasificacións. Chegou o turno de Clara. 4 estrelas! Nese momento Valeria sentiuse moi contenta pola súa amiga, pero seguía estando nerviosa porque soamente faltaban 2 persoas para o seu turno. Chegou o turno de Valeria. 3 estrelas! Nese intre, Valeria rompeu a chorar. Sabía que iso significaba que tería que ir ao mundo de abaixo e despedirse tanto de Clara como da súa familia. Clara quixo facer todo o posible para poder baixar con ela, pero unha vez que se daba a clasificación era imposible cambiala ata dentro de 5 anos. Valeria, desgustada e chorando, fixo a súa maleta e levaron ao mundo de abaixo, que se comunicaba con un ascensor. A primeira noite de Valeria no mundo de abaixo non quixo saír, pero era obligatorio asistir a unha festa de benvida que se organizaba no mundo de abaixo. Valeria puxose un vestido azul e baixou a festa. Pasou unha noite espectacular, xa case se lle esquecera que non podía estar con Clara. Alí coñecera unha moza chamada Alicia, que tiña a súa mesma idade. Era super amable e divertida. Pasaron a noite xuntas. Xa na casa de Alicia, xa que Valeria non tiña onde dormir, divertíronse moito e preparáronse para as clases que comezaban o día seguinte. O primeiro ano de escola foi incrible. Todos eran amigos e ían xuntos a todas partes. O segundo e o terceiro ano foron un pouco máis complicados, xa que non podían saír tanto debido ás clases, pero, aínda así, pasábano ben. O cuarto ano foi máis entretido e saiu moito. Ían de festa e incluso ían a campamentos. O quinto ano fora o mellor e o peor a vez, xa que viñan as clasificacións. Todos e todas foran á praza principal e preparáronse para as clasificacións. Primeiro foi Alicia. 4 estrelas! Alicia estaba moi feliz, pero non parecía sorprendida. Pouco despois foi Valeria. 3 estrelas! Valeria non entendía como era posible que sempre tivera 3 estrelas e non se atreveu a chorar, aínda que por dentro estaba decepcionada. Antes de facer as maletas, Alicia díxolle a Valeria que tiña que contarlle algo. Valeria escoitaba con atención as palabras de Alicia. Teño que contarche algo. Eu, fai 5 anos, tiña un amigo no goberno que controlaba a clasificación por estrelas e díxome que se facía 2 cousas tería asegurada a subida ao mundo de arriba. Que 2 cousas, quiso saber Valeria? Facerme amiga dunha persoa que viñera do mundo de arriba e facer estes 5 anos inolvidables. Nese momento, Valeria sentiuse traicionada, porque sabían que se fixera amiga dela simplemente para poder subir. Alicia contoulle que había unha maneira de que Valeria puidera subir con ela, hackear a rede. Valeria non estaba moi convencida de querer facer trampa por se a descubrían. Sabía que se iso sucedía, aquilo a conduciría a estar un ano no cárcere, pero tampouco quería quedarse no mundo de abaixo soa. Esa mesma noite foron á casa de Alicia e colleron un ordenador. Alicia indicoulle todos os pasos a Valeria. Remataron antes de medianoite e foron dormir. O día seguinte, Alicia e Valeria estaban indo cara ao mundo de arriba, o que quería dicir que o plan funcionara. Unha vez arriba, Valeria topouse con Clara e Alicia e con Laura, outra amiga que se quedara no mundo de arriba. Todas durmiron xuntas para festexalo, pero ás 5 da mañá un son espertounas. Era unha alarma. As demais non sabían o que era, pero Valeria decatouse enseguida. Era a alarma que soaba cando alguén rompía a norma dos 2 mundos.
Valeria sabía que era polo que fixera, pero non dixo nada. Todos os habitantes do mundo de arriba xuntáronse na praza. A policía indicoulles que se puxeran nunha fila e que un por un foran entregando o seu carné para ver quen fora o culpable. Valeria, toda nerviosa, entregoulle o seu carné á policía e nun instante soubo que ela rompera a norma dos dous mundos. Levaron á cárcere, onde Valeria non puido dormir en toda a noite. A mañá seguinte decidiu ver quen estaba na cela ao seu lado. Alí había unha moza que se chamaba Gina. Gina preguntoulle por que estaba no cárcere a Valeria. Ela contoulle o sucedido. Gina alegrouse, xa que tiña un plan e o único que lle faltaba era que alguén soubera de electrónica. O seu plan era o seguinte. Elas, non parón para comer, irían xunto ao garda de seguridade da cela e, mentres que Gina o distraía, Valeria abriría as portas exteriores. Ao día seguinte, a hora de comer, executaron todo o plan. Unha vez fora, disfrazáronse e fixeron dous bonecos, un igual que Gina e outro igual que Valeria. Metéronos nun coche e empurraron o coche cara a un barranco para que pensaran que morreran. Preguntaredes vos, que sucedeu con elas? O resto da súa vida viviron no mundo de arriba con outra identidade, aínda que a melloraron. Non actuaban para nada como antes, elas eran felices e a súa vida era divertida. Agora eran elas as que traballaban no goberno de clasificación. Conto contado, conto rematado.